pois hoxe comenzamos o segundo ciclo de blues rock que xa comenzamos o ano pasado e, bueno, pois hoxe temos a actuación de Mad Martin Trío, un grupo de rockabilly e, bueno, un pouco así como novedade para complementar isto, pois antes imos ter unha degustación de viños. Son de 3 denominacións de orixe, unha de Rueda, outra ou o seguinte un Ribeira Sacra, unha encía, e o último un Ribera del Duero, acompañado duns pinchos para, bueno, pues, para poder estar xa depois preparados para rock and rollear. Agradecervos a todos estar aquí. Esta é unha velada un poquinho distinta do normal, porque normalmente as catas de viño, degustación, chamade como vos guste, suele ser unha sola denominación. Pois mira, unha cata un poquinho singular. Normalmente as catas sempre se fan dunha denominación de orixen sola, ou dunha bodega, non? En concreto, os distintos tipos de viño que teñen. Pero esta vamos a basarnos en 3 denominacións de orixen distintas, o sea, Rueda, un Mencía e un Ribera do Duero. Por qué? Pois non sei, porque se os deu así, verdad? Foi unha cousa un pouco improvisada, pero bueno, tamén está ben porque así valorase a xente, entra un pouquinho na cultura do viño, pois paladeando distintos paladares totalmente distintos que non teñen nada que ver. O sea, unha cousa, pois, novedosa, pouquiño novedosa, tampouco non é demasiado. E cada un dos viños ten un toque especial en toda a súa denominación de orixe, non é un viño común, non son os viños que sean clásicos, digamos, cada un ten a súa puntilla dentro da súa denominación, e, bueno, penso que pode ser interesante. Pois a veces estas ideas xurden de maneira un pouco, non sei se inesperada ou casual. Na edición pasada tiñamos organizado unha degustación de viños e coincideunos co primeiro concerto, entón dixemos, bueno, que facemos? Bueno, pois fusionamos as dúas cousas. E a verdad que foi exitoso, porque a xente que veu o viño, ou que veu a probar o viño, despois quedou para continuar coa actuación do grupo que estuvo no escenario. Entón animámonos un pouco a repetir a experiencia esta de mesturar un pouco ou introducir os concertos con algo de viño. Pois este grupo é un grupo de aquí de Compostela, de música máis que blues, rockabilly, pero, bueno, moi marchoso, animado e que, bueno, que está acadando moitos éxitos no estranxeiro. Ainda estuvo ahora de xira por Suecia, e ten xa contratadas actuacións en Italia, en Alemania, etc. Entón, bueno, pois, eso demostra que un grupo que ten un certo nome por aí fora, e dixemos, bueno, pois vamos a traelo para o Liceo a ver como resulta. Despois o ciclo continúa mañán, pola mañán, cunha sesión vermú na terraza da cafetería. My boots will lead me anywhere.